Lugo prepara as palomitas para desfrutar dunha nova semana do cine do 23 ao 28 de novembro. Iso si, nesta 42 edición, imaxes como estas, coas butacas cheas, non se volverán a repetir. A pandemia obriga a reducir o aforo a 30 persoas, haberá modificacións nos horarios e o certame tivo que suspender a tradicional sección infantil no auditorio. Un esforzo extra na programación que o Grupo Fomiñá presentou na Deputación xunto a representantes das distintas institucións colaboradoras. E neso estamos, facer unha semana especial que nos permita continuar o traballo que empezamos no 1979. Os de Fomiñá, que aquí estamos, somos os mesmos que empezamos fai 41 anos e verdadeiramente sería doloroso para nós, e supoño que para Lugo, que houbera un corte un ano como este. Temos que convidar a todas as persoas que lle guste o cine a asistir ás proxeccións porque teñen que estar seguras de que se realizarán seguindo a normativa e os protocolos indicados polas autoridades sanitarias. As cintas proxectaránse no Auditorio, Deputación, Biblioteca Provincial, o Vello Cárcere e o Vicerreitorado. Haberá pases especiais en as nais e nas prisións de Bonxe, Teixeiro e Monterroso. Pasaránse gratis un total de 119 films que foron seleccionadas entre 2000 de todo o mundo. O que quere dicir que se recibiron películas de prácticamente casi todo o mundo. É que Lugo é conocida a Semana de Cine por lo menos en 60 países. Na presentación proxectáronse os expós realizados polo Servizo de Audiovisuais Provincial dos homenexeados este ano, os actores Luis Tosar e Benedicta Sánchez, que estarán reservados os últimos días do certame. Eses días tamén se proxectarán as películas A quien hierro mata e O que arde. Ademais, o Paseo do Cine de Lugo seguirá imprimindo estrelas lucenses no seu percorrido cunha placa a Tosar e outra a actriz, Carmen Correa.